Volve a avivarse a polémica sobre a casa do alcalde. O Partido Popular reabría hoxe o asunto achegando nova documentación tras ter acceso ao expediente. Punto 11 de licencia de obra dice: la edificación no podrá ser ocupada en ninguna de sus plantas hasta que las obras estén completamente terminadas, teniendo que solicitarse en dicho momento a este concello la preceptiva licencia de primeira ocupación. Segundo este documento, a licenza de primeira ocupación xa era necesaria no ano 1997, cando se construiu a vivenda. Por iso, os populares reclaman a dimisión de Miguel Anxo Fernández Lores por mentir. Lo grave es que ha mentido de forma reiterada a ustedes, a nosotros y a todos los pontevedreses. Por lo tanto, lo que tiene que hacer el señor Lores es pedir disculpas y irse inmediatamente y dimitir como alcalde de Pontevedra. Domínguez apunta que na actualidade a vivenda é legal e asegura que as súas críticas diríxense agora á xestión que o BNG fixo das súas acusacións. El señor Lores sabía y tenía conocimiento que tenía que haberla pedido y no la pidió. Y con una disculpa, el día que sale la publicación diciendo sí, cuando me di cuenta regularicé, hubiese acabado el tema. Pero después de 22 años, con prepotencia, después de 22 años endiosado el señor Lores, lo que ha hecho ha sido mentirles a ustedes, a nosotros y a todos los pontevedreses diciendo que no la necesitaba. O requisito desta licenza de primeira ocupación que recolle o permiso de construción choca coa versión da dato de agora polo goberno local. Afirmaron que a vivenda non precisaba en 1999 esta licenza, porque o permiso de obra foi concedido antes de que entrara en vigor a ordenanza municipal que a fixo obrigatoria. Hoxe o concelleiro César Mosquera, responsable de urbanismo cando rematou a construción, negaba calquera mentira. Pois nunca se menteu. O que se dixo foi que estaba legal e que o Concello non exixía iso, que as dúas cousas son certas. Segundo Mosquera, o criterio municipal é solicitar esta licenza só no caso de promocións de vivendas colectivas. Que esa decisión que se datou para todo o mundo. A ver, como vamos a coller unha persoa que construye unha casa que resulta que non ten cartos para rematar o ático, que non pode ir vivir, se está habitable? Eso se exixe un edificio para que se marchen, non? Para que a xente que compre non teña ese problema. Mosquera sinalou que o propio Rafa Domínguez acolleuse a esta instrucción municipal. Aínda que viviu na súa nova casa dende abril do 2020, non lle foi concedida a licenza de ocupación ata xullo deste ano.